Hola, mejiñas. Hola, amiguiños. Son eu, Luisinho, o que estuve tomando contigo. E hoxe vos vou a falar do libro que imos ter este sábado na Casa da Lectura para comenzar a tempada do Lendo Contigo. Bruxa e Familia, de Paula Carballeira. Cunhas ilustracións de Lucía Cobo. Chulísimas! Están conmigo Pérfida e Sétima para ajudarme a presentar o libro. Porque moita xente non coñece os nomes das bruxas, os seus verdadeiros nomes. En na casa de bruxa hai unha serie de inquilinos ben feitiños e algúns moi asombrosos que se iré descoñecendo nunhas aventuras divertidísimas. Un libro señal, unha historia moi, moi, moi divertida e con moito valor de fondo. Vale? Así que non faltedes. Vémonos, no Lendo Contigo. Adeus, amiguiñas. Adeus, amiguiños. Uy, alguén anda por o tellado. Vou ver que pasa.